Música medieval interpretada con instrumentos da época, como os representados no Pórtico da Gloria. Reproducíronse co apoio da Deputación, que agora vai máis aló. Damos un paso máis alá. E por primeira vez, unha administración pública en España ofrece un programa pioneiro de investigación e formación sobre construción, interpretación e divulgación de instrumentos medievais, practicables e adaptados aos músicos do século XXI. É un proxecto de investigación pioneiro que axudará na difusión dos instrumentos medievais e da música que se interpretaba daquela. A dificultade de tocar eses instrumentos puramente medievais para músicos do século XXI pois son moitas, non? Na súa adaptación. E nós o que pretendemos con isto é superar esa barreira, esa fronteira e facer que os instrumentos medievais estén adaptados aos músicos actuais. O proxecto comezará coa formación de mestres artesáns na construción de 5 instrumentos, como a giga, a cítola ou o salterio. Os obradoiros comezarán o 30 de outubro e rematarán en marzo do ano que ven. Serán impartidos no Central por recoñecidos artesáns e luthiers. Con este proxecto de investigación e divulgación dos instrumentos medievais, a Deputación volve situar a Lugo na vanguarda cultural europea. Para o Concello de Lugo e para a cidade de Lugo representa tamén algo moi importante, porque é un proxecto a nivel europeo único e é un proxecto de investigación e de traer o presente e o pasado medieval. Por lo menos para que Galicia siga sendo unha referencia en Europa en proxectos deste tipo, ¿no? Continúa así o labor feito pola Deputación coa súa decisiva achega á reproducción dos instrumentos do Pórtico da Gloria.